Gracias, Eva, gracias, Bulán. No. Sabes que eu non podo. Que queres? Pero que... Nas poñedes na mesa como outro día, porque esa mesa hai que tirala xa. Porque rabuñan a mesa a xente. Nas poñedes na mesa que non las papan. Moitas gracias. Os que veñades de Pública Land Rover, traede de comer, vale? Traede de comer... De beber no, pero de comer sí. Onde vamos? Vamos ao sketch, non? De que vamos falar? Oh, este é impresionante. Mirad esta noticia real, Apareceu na Voz de Galicia outro día. Sanidade tetou en Santiago 1.326 persoas de baixa sin justificación. Carallo, un silencio... Que vos trincaron alguén dos que estades aquí, ou? 1.326 persoas de baixa sin justificación en Santiago. 1.326 que detectou Sanidade. O sea, haberá 40.000, máis ou menos. Ben, é verdad que desos 1.326 eran autónomos 3. O autónomo ten un sistema inmune, que eso está preparado para todo, Sí, sí. Aí vemos, Seguridade Social estará, dice, monitorizará a evolución das baixas, quer dicir, monitorizará, quer dicir que estarán pendientes, vale? Mira a cara que ten a ministra de os estoy viendo a todos aí. Moito cuidado cas baixas, deso vamos falar no seguinte sketch con Eva Iglesias. Veña. Nada, non molesto. Señor, por No, favor, perdón, non molesto. Aquela para aquel lado. Que son actrices. Sí. Son as 4. Somos as 4 actrices. Actrices, moi ben. Beixo na gallega, chao. Venga, un abrazo. Encántame a gallega, é precioso Sí, todo. me alegro. Venga, chao. Como por suda aquí, no. usted? Estou sudando, non, fai calor. Suda Teño moito. calor. Ben, xa marcho, Chao. Desoriéntase muchísimo. Pois eu era Bueno, por ali, venga. Vamos rápido, que para pajar esta hora de pista de pádel voulle ter que meter ao coche aceite de fritir churros, Palmira, pero ti non tes que traballar. No, eu estou de vacaciones. Dirás vacacións, non? No, dixen vacaciones. Estou de baixa. E xa empato aí cuns festivos, entrame o festivo das letras gallegas. Que este ano as letras gallegas a ver se llas dan a Andrés do Barro, Estou aí moi pendiente. E nada, eu, Palmira García, nacida en Veiga, un día pido a Dios por testigo que nunca volverei traballar. Vou sacar, Vou sacar. Ostras, pero temos árbitro e 2 jueces de línea, Ojo, Vostedes xoguen tranquila, Xoguen tranquilas. Sabes quen é este mona? Non, non sei. Pero que fala así que é Vinicius ou que fala así que a mão na boca? Non se Venga, dá va, conta que se escoita igual desde aquí? Perdón. Nada. Venga, va. Xoguen. Pero que me está molestando. Xa. Pódese saber que quere? Nada, non estamos aquí, non molestamos. Perfecto. Estamos aquí nada máis que mirando como van xogar ao pádel, tranquila. Venga, va, Va. Xogue sin problema, xoguen tranquilas.
Xa, pero é que xoguen, non me quedo Xa. tranquila, porque non sei Xa. se me está dicindo xogue, Xa. de que xogue de verdad ou de que non xogue, non sei se me estou explicando. Faga o que queira, vale? Faga o que queira. Fai o que queira vendo latín, qui, da, din. Sí, eso tamén é verdade. Saque, Vamos, chicas. saque, don... Va. Pero é que si me está mirando non me sale. Pásame igual ca caca. Xa. Si me miran non me sale. Non se preocupe que non miramos. Pixie, Dixie, miramos por outro. Estáme mirando. Mira, pódeme dicir que quere dunha vez. Conoce a unha tal Palmira García López. No, Ah, no? no. Non se dá cuenta usted. Palmira García López. Vos sabedes quen é Palmira López? Non, Conocédela? No, Que sei, non debe lle ser sona de unha- nada. Nin idea. Vaya por Dios, que teño unha foto dela aquí. A ver. A ver se lle quere sonar. A ver ver. se lle quere sonar. Mire para aí, para frente. Non lle quere sonar? No. Non la vi en mi vida. Oh. Señora, non se faga a tonta que hasta leva a mesma roupa que cando fixe a foto. Bueno, porque me costou os cartos, terei que darlle uso. Que queres? Por que me vas a ver? Que pasa? Quen é? Somos da Seguridade Social. Oh. E que quería? Vostede traballa de médico e traumatóloga no show. Sí, non deses, no chus, no chou, no chua, no chu, no chuo, no chof, non deses Sí. son traumatólogas, sí. Non deses que non hai plaza para aparcar. Correcto. Moi bien, bien. No, porque me chama a atención. Chámame a atención que sendo usted médica e hoxe é mércores, Miércoles, día do espectador. xa. E aquí di que está vostede de baixa. No. Sí. E? Xogar o pádel non se pode xogar ao pádel estando de baixo ou como eu. Depende, porque xa houve casos, mire esta noticia, se é unha baixa psicolóxica, sí que podería xogar ao pádel. Ajá. Vale. Sí, Pois é eso pásanos a moitos traumatólogos, que Ah, de sí? tanto ver traumatismos acabamos traumatizados. Pero eso non se considera motivo de baixa. Pero é que eu, por exemplo, teñolle moita fobia aos tiburóns. Os tiburóns. Moita. E ten medo que lle ataque un tiburón aquí na provincia de Ourense. Podería ser. Perfectamente. Home, é raro. É raro que lle vai atacar aquí un tiburón en avión. Xa, bueno, pero tamén teño medo teño fobia a voar, Xa. por exemplo. Pero por curiosidade, usted aí aparecelle o motivo da miña baixa? O sea, non sabe nin por que está de baixa. Non sabe nin por que está de baixa. É que... Aquí pon que é unha lesión de menisco. De minisco, é verdad. Aí dai ahora, acordoulle ahora, É verdad. Vale. Acordoulle ahora, Que pasa, que pon aquí menisco da perna esquerda. Ai, a outra, Por unha, Sí, empezou a doer ahora, eso que vai vir auga, eso, Vai vir auga. Señora, se ten unha lesión de menisco, está de baixa por unha lesión de menisco, non pode xogar ao pádel, non pode facer deporte. Xa. Entende? E quen está facendo deporte?
Quer dicir, podería ir a andar por aí, non digo que non. Efectivamente. Pero xogar ao pádel... Andar é parte da recuperación do menisco. Andar, sí, pero que non pode, con a lesión de menisco, xogar ao pádel. Pero quen está xogando ao pádel? Home, Ti ves que estemos xogando ao pádel? home, está visto. Alguén sacou a pelota? Estamos xogando ao pádel? Señora, está nunha pista de pádel, vestidas de pádel, con as palas de pádel, está xogando ao pádel. Porque somos controladoras aéreas. E temos esta chirimbola. Atención, que ven aí un Boeing para la Bacolla. E van dirixir o tráfico aéreo así vestidas de deporte? Sí, porque nos patrocina Decathlon. Ah, De feito, foron os que nos regalaron as raquetas e todo. pero é que nin As siquiera... raquetas, Ni siquiera se chama raqueta, chamase pádel. E agarras así, mire, este é o agarre continental. Así, así se agarra a raqueta. A pala, perdón. Vostede sabe. Eu sou moi aficionado ao pádel, hombre. Ah, sí? Sí, hombre, xoguei moita pádel e xa me pelota aquí. Xoga ao pádel usted? Sí, sí, mire, atenda aí. Oh. Pixi, póñame aquí. Pasa Oh, algo. menos mal, asiática. Que? Menos mal que usted traumatóloga. Son traumatólogas, Veña, sí. atenda aquí. Pero... Pero que? Non me diga ahora que está de baixa porque non está de baixa, aténdame, que non No. está de baixa. De baixa non, pero o que pasa é que xusto ahora sí que me coincide mal. Por que? Porque... teño pádel. Oi! Volvemos nun anuncio, estamos de volta. Porque a mí